Existe unha ecuación perfecta que di: intelixencia máis cultura infinita igual ao humor. Isto é o que representa o poder das rapazas que van a irrumpir no escenario de Vacas. Chao, chao, Marta, chao. Que pasou? Bueno, é que chamou Marta. Temos aí unha amiga, unha das da ONG, que temos un grupo de WhatsApp con mulleres galegas, cantantes, creadoras, que fan himnos. Entón, Marta Sánchez chamou, que agora mesmo quería en directo que lle cantáramos unha canción. Aquí estou sen mirar atrás, sigo a miña vida sen máis, sen comprender como nin por qué comecei a manchar todo sen explicar. Estou coa regla, o abismo sin todo. Lonxe ir o mar, dixo miña boa, non te podes bañar, son eu a queixar.